No proxecto de Corcuesta, a empresa adícase a ir casa por casa, amedrentando os veciños, poñéndolle medo. Se non vendes agora, despois vai ser peor, isto, isto, tal, isto, cual. Sen embargo, é incapaz de ter un debate público ca plataforma. Foron invitados, hai máis de 4 meses ou por aí, invitamos desde a plataforma por defensa de Corcuesta e Bergantiños a empresa a un debate público, por carta e todo. Non tivemos contestación. Dicir que isto non é só un problema de Corcuesto, Ceo ou Valenza. O 50% de Galicia está ameazado con minería contaminante a ceo aberto e outro 50% pagará as súas consecuencias. Como parece que a Xunta e aos nosos electos locais non lle importa, somos nosos que temos que defender a nosa terra. Tocounos. Non debemos permitir que esnaquicen o noso territorio, a nosa forma de vida que nos identifica como galegos. Que a Xunta pretenda poñer a minería contaminante por diante de calquera outra actividade é vergonzoso. Que é da nosa gandería, do noso marisqueo, do noso turismo, do noso poder forestal, dos nosos cultivos, da nosa comida. En primeiro lugar, temos que dicir que todos e todas estamos a favor do progreso. Pero o progreso verdadeiro, o que pon en valor os recursos naturais desta terra e que permite que os nosos fillos, as nosas fillas, os nosos netos e nosas netas e as netas dos nosos netos sigan disfrutando e sigan podendo vivir de tanta maravilla. É moi significativo que principiemos esta roda de prensa, este anuncio de movilizacións aquí en Carballo e cómpre lembrar esas vitorias dos cidadáns. Valdaio, unha praia maravillosa e un motor económico para toda a contorna. Entre outras razóns, porque nos anos 70 a cidadanía manifestouse. Todos lembramos o Xestal e Moncho Valcarce que levou eses paus da policía por aquí, polas rúas de Carballo, contra ese proxecto daquela areira que pretendía destruir esa contorna. Os cidadáns dixemos non e agora temos o verdadeiro progreso. Que ricos son os percebes de Corme, que maravilla o Monte Branco, sí, que ricos son, que maravilla, porque a cidadanía nos anos 70 dixo non aquel proxecto de celulosa na ría de Anllóns. Polo tanto, estamos convencidos que esta terra ten futuro porque hai cidadáns e cidadás comprometidos. Meniña rapaza nova, o rosa de Corcoesto, cúrame rapaciña destas soidades que eu teño. Queren roubarche as entrañas, deixar o teu ventre aberto. Que non nos toquen a rosa, todos, o rosa de Corcoesto. Este domingo 26, a Sociedade de Montaña, a Sociedade de Montaña Artabros, en solidaridade con nós e sendo conscientes do que significa a apertura dunha mina a ceo aberto, organiza un roteiro que a partir das 10 da mañán sairá desde a Carballeda de Santa Mariña. Fará un recorrido pola zona afectada, pola zona que sería afectada, se esta se isto vai adiante, e volvería outra vez ao inicio, a Santa Mariña, no que o que quere xantar, podría xantar ali e quedar ali. Eso é este domingo 26. Quen nos queima, quen será? Canto tempo hai que agarrar. Metamos forse polvoreta.